Achámonos a carón dun carballo, un carballo que está pois dotado dun produto que se chaman landras, e con elas imos facer un xoguetiño hoxe. E o xoguetiño que imos facer pois é nin máis nin menos ca un guerreiro castrexo tan acostumado a pelexar contra todo tipo de eventualidades. Para iso necesitamos, evidentemente, pois as landras e tamén a axuda doutra árbore, neste caso dunha bruñeiro, que teña pois ben dotado dunhas espiñas puntiagudas para facer o que serían as súas extremidades. Como ferramenta, pois simplemente unha navalla ou un pincho ou un tarabeliño, unha especie de trade, ou unha tenaciña para ir cortando as devanditas espiñas. Comezamos logo o proceso. Primeiro, furamos, despois de escoller unha landra axeitada para facer o corpo, furámoslo pola parte de abaixo, onde está unido á cunca que o protexe, para colocármoslle as pernas. Entón, pola parte máis puntiaguda da espiña, espetamos ambas extremidades inferiores. A continuación, despois de colocarlle ben as súas perniñas, o que facemos é furar na parte lateral da parte de arriba, por un lado e máis polo outro, para colocármoslle pois as extremidades superiores, é dicir, os brazos. Unha vez que lle coloquemos ambos os dous brazos, pois xa continuamos co proceso. E cal é este? Pois, ni máis ni menos, collemos outra vez o trade, furámoslo na parte superior, aí iríamos colocarlle o que sería o pescozo para logo colocar a cabeza. En fin, temos que furala ben furadiña para que nos aguante perfectamente, tanto a cabeza como a parte do corpo. Colocamos ya ben axustadiña, miremos que non baile moito, e logo collemos a cunca doutra landra, facemoslle dous buratiños laterais, e este sería o que é o futuro escudo. Colocaríamos nunha da parte das extremidades superiores, é dicir, na parte do brazo. Hai que templar aí para que vaya ben suxeita, e logo, pois, para que se nos suxeite o noso guerreiro castrexo, pois vamos facerlle pois uns apoios en forma de botas ou zapatóns, para que quede ben apoiadiño pois no chan e teña esa presenza que teñen sempre estes guerreiros, estes afoutos guerreiros que nunca tiñan medo de enfrontarse a ningún posible ou eventual inimigo. Unha vez feitos, collemos a tenaciña outra vez e cortamos un pouquiño así de esguello a perna para que se espete ben no futuro apoio. Espetámola as dúas e despois trataríamos de que o guerreiriño pois se manteña en pé. Imos mirar a ver se é posible, porque non sempre as cousas saen á primeira, pero como o tempo é gratis, pois podemos invertir o que se nos antolle. Vamos logo colocar o noso guerreiro, a ver se temos sorte e se mantén aí un pouquiño. Non é doado, non é doado. Tamén hai que mirar de colocalo nunha superficie que sexa bastante planiña, a ver se se mantén. En fin, aí temos o noso afouto guerreiro xa preparado. Ben, caso non termos estas espiñas de
de Abruñeiro, ou de Escambroeiro, ou de Pereira Brava, pois tamén outra opción é facelo con escarbadentes. Así xa teríamos os nosos dous afoutos guerreiros prontos para ir ao combate.